con esa raza azul, se o acada ou non. E agora lles a falar, como lles anunciábamos antes, dos peixeiros ambulantes, porque seguro que moitos de vostedes, sobre todo os que viven aí en pequenas aldeas, en pequenas localidades, siguen mercando peixe o peixeiro que lles ven polas mañas. Os imos a conocer a José Manuel, un home que leva 14 anos percorrendo uns 80 kilómetros cada día máis ou menos, levando ese peixe a distintas localidades. Contanos, Diego. A empanada, a ver se sale boa, porque a empanadiña de millo é moi rica con xouvas ou con sarda tamén, pero xa que non trae sarda. Si, compañeros, aínda co avance dos tempos, pois quedan vendedores ambulantes que reparten distintos produtos polo rural galego, como é o caso de José Manuel, que vende peixe, peixeiro ambulante. Hoxe estamos con el. Que tal? Moi bons días. Buenos días. Aquí andamos repartindo un poquinho de peixe para os nosos veciños da aldea. José Manuel, contanos, como é a día de hoxe o día a día dun peixeiro ambulante? Pois nós empezamos o reparto ás 8:30 da mañá, empezou o recorrido por aquí polo Concello de Outes, tócame Mazaricos e toca hasta Negreira. E nada, imos porta a porta atendendo aos nosos clientes, según o que demanden eles. Fresco, buenísimo, sempre. Moi bo peixe que trae sempre, vale a pena madrugar. Ainda que nos colla así cara sin lavar, casi, pero moi ben, sí. Manuela, ti es cliente habitual de José Manuel, sí? Sí, miércoles e viernes, a non ser que teña que ir a algún sitio e non este, sempre teño a porta aberta esperando por el, sí. E claro, entendo que será unha gozada que traian o peixe a porta da casa, non? Buenísimo, moito millor que ter que coller o coche e ir buscar a serra ou a noia, claro, moito millor, traecho pola porta. Ademais, isto mira para aquí, que cousa tan fresca e tan boa sempre. Sí. Porque claro, que alternativa terías ti no caso de non ter o peixeiro na porta da casa? É o que decimos, coller o coche, que non sempre é tan cómodo, para baixar ou a serra, que é o máis cerca, ou senón a noia. Claro, para nós é moito mellor, especialmente para as persoas maiores. Eu ainda non tanto, pero, por exemplo, miña nai na casa, se eu non estou, ela non pode comer peixe porque non conduce para coller o coche, polo tanto, para nós isto é moi importante, que siga sendo así. É duro o tema. O que pasa é que a xente maior ahora, cada día consúmese menos peixe, sobre todo a xente nova, que a xente maior que ainda o agradece que trae o peixe á porta da casa, e no noso caso, levan un peixe xa preparado, limpo, pois se é unha persoa ou dúas, pois coño un trociño. E, pois é o que nos toca. E vexo que lle tiran moito piropo o teu produto, José. Nós tratamos de respetar nos clientes vos, servicio bo. Ten que ser así, non? Sí, señor, moi bo peixe trae el. Xa digo, eu non me acostumbraba a madrugar para collelo, pero desde que empecé estou contentísima. Obligamos uns aos outros a eu madrugo, porque senón acabo repartos, por exemplo, cerca de Negreira, e se non chego ali despois ás 3 da tarde, tamén xa é moi tarde. Claro, e a ruta que faz ben marcada xa do día anterior ou como vai exactamente? Fago dúas rutas, o martes e xoves por un lado, e os mércores e os venres vou polo outro lado. E xa teño os clientes avisados, máis ou menos ando 5 minutos arriba, 5 abaixo, saben que chego esa hora, e xa me esperan, o caso de Manola, por exemplo, que sabe, o saí tardei, porque, cosas que pasan, e nada, pois chegamos, repartimos e tiramillas. Pois moitísimas grazas, José Manuel, moitísimas grazas tamén, Manuela, por estar con nós. Compañeros, estas son as tradicións realmente boas que temos aquí en Galicia e que nada cambie. Que nada cambie, querido Diego, efectivamente. Bueno, claro, o caso de José Manuel, el traballaba na hostelería, quedouse en emprego e decidiu, pues facerse peixeiro ambulante. Claro, unha opción de autoemprego, Bernardo, pero que requisitos se teñen que cumprir para un porse como José Manuel a repartir peixe por aí? Pois requiren o cumprimento dunha serie de normas e permisos, evidentemente, para garantir a legalidade e seguridade. Existen varios tipos. A venda ambulante en mercados periódicos, en días específicos da semana ou mesmo do mes, tamén en feiras ou eventos especiais, ou a venda de rúa na vía pública, como vimos de ver agora a este peixeiro, ben sexa de forma itinerante ou en lugares fixos, ollo, con autorización, vale? Requisitos que deben cumprir. En primeiro lugar, unha licenza ou un permiso municipal que debe estar visible no posto ou na furgoneta na que leven a mercadoría. Un rexistro como autónomo, un seguro de responsabilidade civil, aínda que non sexa obrigatorio, sí que é moi recomendable telo contratado, e cumprir, evidentemente, coas normativas sanitarias, sobre todo se son produtos alimentarios. Ademais, pode haber inspeccións regulares e os resultados destas inspeccións poden ser accesibles ao público. O cliente pode pedilas. Outro aspecto, aínda que non estea visible, estes vendedores teñen que posuir un certificado de manipulación de alimentos. E que non poden vender? Que non poden vender?
produtos ilegais e falsificados, artigos perigosos ou prohibidos que presenten risco para a seguridade, armas ou material pirotécnico ou produtos sen control sanitario, posto que hai que garantir ante todo a saúde dos consumidores. Estes vendedores ambulantes pagan a cota de autónomos e sen estar dados de altas como autónomo, se non estivesen dados de alta, o máximo que poderán facturar é o salario mínimo profesional, que son 1.184 euros brutos ao mes, e que esa actividade económica que non se realice de xeito habitual. Bueno, pues estos son os requisitos. María, por si alguén se anima, despois de ver aí a José Manuel, ti mercaches algunha vez peixe a un peixeiro así? Son unha bendición que veñan polas aldeas. Unha, porque a maioría da xente das aldeas que vive sola, xente maior, non tería oportunidade de comprar peixe fresco. Xa non só os pesqueiros, que nós tamén chamamos a pescadeira, senón o camión do supermercado, dos congelados, o panadeiro. Toda esta xente fai unha labor maravillosa, acompañan a xente, xa van co seu mandil á porta do camión, teñen os seus días postos, pois ven martes e ven viernes. Na nosa casa para diante da porta da cociña, o sea, da ventana da cociña. E sempre di Moncho, Modesta, como la túa casa café, a recenda café. Xa van a cola, xa eles fan a súa compra, é a oportunidade de comprar produto fresco, de temporada. É verdad que é un pouquiño máis caro que no supermercado, pero levanllo a casa. É maravilloso que fan, que non se acaben, non ganan demasiado. É unha vida dura porque tamén están aí de porta en porta. Non paran, porque 80 kilómetros ao día. Pero é maravilloso que fan. Sí, pero como comentaba, ele organiza un pouco xa en función, coñece tanto os veciños os que lleva porta a porta, pois que organiza, se unha das veciñas precisa o martes ou o xoves e demais, organizan. Ademais, hoxe en día eu pensaba, non, co WhatsApp, que é moito máis doado comunicarse, se vai con retraso nos repartos, e non, pois todos son vantaxes, non? Sí, eso a xente nova que temos WhatsApp, pero logo a ver a xente maior, aí Manel, que, como dicía José Manuel, que é a oportunidade que teñen de mercar pescado fresco. Non é só nas aldeas, Fene, onde ten a casa miña nai, pasa tamén, pasaba, ora cambiaron os términos, pero eu me acordo xa de chaval, que xa teño moitos anos, de ver pasar a pirula ca cesta na cabeza. E depois empezaban a vir cas furgonetas e sabías que o martes e o xoves se comía peixe. Estaba moi claro. Ademais, agora te los localizamos. Peixe fresquiño, porque sabemos, esta xente vai todos os días ás subastas pola mañá. Na zona da Lá, sempre iban a da Coruña, pola zona da Lá, e sabías que sempre iban traer peixe fresco. De boa calidade. De boa calidade. Más caro, pero de boa calidade. Para non repetirme do que dixeron todos os meus compañeiros, hai unha función a maiores que fai esta xente. A ver, cal? Porque teñen un control nas aldeas, sobre todo no rural, teñen un control moi grande da xente. Entonces, se a señora María ou Maruja ou o señor Pepe, non, que ese día falla ou tal, pois eles a dan alerta. Entonces, fan unha labor social tamén importante, aparte de todo o que coñecen moi de preto todos. Pois sen dúbida, non é que non pensara niso, pero tes toda a razón. E ás veces é a única persona que falan o día, porque ten a casa separada dos outros, e a mellor é a única persona que ven o día e conta a noticia e di, sabes que morriu fulano en Castellón, morriu tal. É a maneira de ter un contacto, Aí veñen os retrasos. Claro, depois non está chegado. Porque o problema é o horario que teñen. Porque veñen os retrasos. Eu paro contigo, me dou a charal, pim, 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 pim. Pero isto forma parte do estilo de vida tamén. Non, esa preocupación, dicías, o Santo, tamén é bidireccional, porque cando tes controlado, por exemplo, do pan, non? Que adoitan todos os días a unha hora, se un día non pasa, é un drama, claro. Meu a sonza polo pan. É unha maravilla, eu lembro dos veráns na aldea da miña avoa, non? Que repartan o pan aí na porta. Eso, por moito que teñas a panadería debaixo da casa, non que hai que pagar un pouquiño máis que venea, sí, pero paga. Pero compensa. Si tes que coller o coche e ir a... Cantos cartos vale ese? Claro. Se deixa un pan colgado na manilla da porta. Cantos cartos vale? A veces din, adrede, se teño que ir a adrede a coller o coche para ir a buscar o Claro, pero a xente maior que xa non pode coller o coche ou que non ten carné directamente, pois é unha fantasía. Bueno, pois maravilloso coñecer a José Manuel e o seu traballo. 11:59.